Os disfraces regresaron a Noia nun multitudinario Rally París-Dakar. Preto 700 persoas chegadas de diferentes puntos de Galicia participaron no tradicional desfile. A vila de Noia é un dos referentes na comarca e de Galicia no Entroido e un ano máis confirmouno. O mal tempo obrigou a pospoñer o Rally París-Dakar, polo que os noieses gozaron este pasado venres dun día extra de carnaval para despedirse por todo o alto desta época tan destacada, e fixerono cun desfile multitudinario no que participaron preto de 700 persoas, onde predominou a variedade e as cores das comparsas e dos disfraces que se deron cita. Este ano o certame contou con 7.400 euros en premios e 11 propostas individuais, 9 parellas, 12 grupos e as 7 comparsas sumáronse á loita por facerse cos mellores postos. Entre elas, formacións e persoas chegadas da Costa da Morte, Pontevedra, Vigo e diferentes puntos da Ría da Arousa, ademais de outras propias da comarca. Houbo unha gran variedade de propostas, unha das máis rechamantes facía un repaso pola historia do cine. Tras o desfile que comezou en Labarta, foi a quenda da deliberación do xurado e do seu veredicto. O primeiro premio en comparsa foi para Ti máis eu, representando figuras de Sargadelos. Canguro Park e Tarde Male Arrastro levaron o segundo e terceiro premios. En grupos, o triunfador foi Aromas de Entroido e tamén conseguiron galardón entre Arlequines e Payasos, Xardín Armatroulas e O Señor dos Anillos de Aspas. Baila co Vento e outras no de San Lois conquistaron o xurado na categoría individual, mentres que en parellas triunfaron Noia, Cultura no Camiño e Amor Monstruoso. E entre os disfraces locais, o premio a simpatía foi para Circo Xiarei.